Alba pónsese ollos detrás de ella. Intenta masaxear os seus ombros para tranquilizarla e intenta volver debaixo das sabas. Deixame, agora non podo, en serio. Ademais, chego enfadada. Dices me soan agora. Estou esperando por ti. Tengo unha chamada, sigo nerviosa. Sinto. Pero xa sabes o que me custa sair da casa. Sei. Eire colla man de Alba. Pero levas así moito tempo. O peor que puido facer foi buscar un emprego e non quería que sair da casa máis que os vellos. É forte, a veces estas paredes. Eire nerviosa chora deitada na cama. Alba ponlle unha man enriba dela. Estás ben? Sí. Esta angustia. Tranquila que non te chamará máis. Non é iso. É que sigo vendo esa sombra. Retoman a posición de Eire deitada cara abaixo e Alba sobre ela. Non sei que facer. Pois, vivi a tua vida. Penso que hai cousas máis importantes. Pásate na... Para rematar, a segunda parte é un coloquio, a ser un espectáculo distinto, sobre todo os poucos que se atrevieron a subir e porse o antiface. Entón, se queredes, podemos facer ese coloquio de 5 ou 10 minutos ou deixamos aquí. Iso vai agora un pouco dependendo da sala, onde nos podes preguntar como nos atrevimos a isto ou que queirades, non? A nos interesa un pouco tamén para saber vuestra percepción, sobre todo dos 4 que subieron ao escenario.
pensei que representaba homofobia interiorizada, pero logo pensei niso que dicir. É que sí que tamén, en plan, esas dúbidas, aparte de que ela vendo unha relación bastante tóxica co Luis, que eso deixa ella, queiras ou non, en ti, tamén eu creo que un pouco é a súa primeira relación con outra muller, e moitas veces temos esa homofobia Iso é interiorizada. mentira, é mentira. Si que non es. Non, sería así. Sería así, pues. Bueno, ela di que non. No, pero entón, tamén un pouco, sí que é certo que hai unha homofobia interiorizada, é dicir, queiras ou non, estás criada nunha sociedade na que está establecido que ten que ser home como muller, entón, cando te sacan de aí, tes medo, tes máis dúbidas ainda do que querías unha relación tradicional, así.